Case toda a comarca do Salnés gozará esta fin de semana da 8ª ruta do Albariño de ciclismo. A competición que se disputará durante a fin de semana atraerá a 20 equipos de España e Portugal. 20 equipos, con eles 4 do país veciño, 4 portugueses. Por darvos outro dato máis, vamos a ter a 150 ciclistas que van a estar durante este fin de semana percorrendo esta comarca maravillosa do Salnés. Vamos a ter a 150 deportistas que van a disfrutar da nosa riqueza, do noso entorno. A primeira etapa terá lugar o sábado a través dunha contrarreloxo que partirá dende Meaño ata o Alto do Busto. A segunda tamén se iniciará na mesma vila e percorrerá os municipios de Sanxenxo e o Grove. A terceira terá lugar o domingo con saída en Cambados e tramos por Ribadumia. Os organizadores destacan as peculiaridades destas etapas. Despois da cronoescalada seguramente haxa un líder e un equipo que vai a defender ese liderazgo e outros que van querer sacar diferencias. Penso que a parte máis importante é o que é o premio de montaña do Monte da Bouza, que é o único sitio onde ao mellor se poden facer diferencias, e despois a chegada aquí a Meaño, que desde Dena pois ven subindo para arriba. Pero a dureza non está nos portos, a dureza está nas tácticas dos equipos. E se hai 2 anos a media foi de 41,8 km por hora, non fai falta subir grandes portos porque a dureza impoñen aos ciclistas. Dende as administracións destacaron a importancia para os concellos de traballar en conxunto e atraer a visitantes á comarca. O que buscamos na Deputación de Pontevedra sempre esas sinerxias entre concellos, que as nosas probas deportivas poidan chegar a moitos concellos. Apostamos polo binomio deporte-turismo, contribuirá a dinamizar a economía do municipio, especialmente os establecementos vencellados ao turismo e a hostelería. A competición servirá para homenaxear ao exciclista falecido Modesto Sánchez Teto. Que é un referente aínda a día de hoxe, a pesar de que non está connosco, segue a ser un referente histórico no ciclismo. Vémolo aquí neste memorial que se celebra ano tras ano e, sobre todo, pois vémolo tamén co cariño co que falan as persoas que tiveron pois esa relación directa a través do ciclismo con el. A competición atraerá ao Salnés a máis de 300 persoas entre equipos e familias, o que suporá unha fonte de ingresos para os concellos e os seus establecementos. A competición contará con todas as medidas sanitarias.